Bos días. Neste vídeo imos explicar os diferentes elementos dunha gráfica e como se poden engadir novos elementos ou modificar os xa existentes. Como podedes ver en esta gráfica, que é moi sencilliña, só temos as series de datos, a lenda, a escala e as liñas de división. Nos faltarían moitos dos elementos que conforman unha gráfica. Pero eso sí, cando temos seleccionada unha gráfica, sempre vamos a ter estas tres pestañas abertas. Empezamos pola pestaña Diseño. Na pestaña Diseño podemos cambiar o tipo de gráfico, elexindo, pois en este caso, pois unos conos. E nos cambiaría, en este caso collín os conos apilados, pero vamos a coller os conos uns al lado dos outros. Así. Ben, podemos tamén seleccionar os datos que conforman esta gráfica, que en este caso é toda esta tabla que tiñamos na sala 1, e cambiar aquí as filas por as columnas, como xa temos visto en outros vídeos. Podemos elexir diseños de gráficos dependendo do modelo que está elexido de tipo de gráfico. Nos saen pois modelos onde xa aparece o título do gráfico ou aparece o título do gráfico e dun eixe en 3D con a táboa de baixo, pois eu que sei, poden aparecer pois a lenda e os dous títulos do eixe e as liñas de división e non aparecer a título da gráfica. Bueno, hai diferentes diseños dese gráfico. E dependendo do diseño que elixamos, vamos a deixar a gráfica como a tiñamos, vamos a deixala así. E dependendo do tipo de diseño que elixamos, pois tamén nos estilos de ese diseño, pois nos encontramos con unha serie de cores ou unha serie de formatos, vale? A min elexir estilos de diseño non me gusta moito porque son colores que non representan ben as gráficas, son colores moi iguais, aínda que sempre temos isto que cada serie estaría dunha cor distinta, pero bueno, non son diseños que me gusten moito. E por último temos a donde mover ese gráfico. Podemos movelo a unha folla nova, como en este caso temos aquí a folla gráfico 1, ou podemos mover este gráfico a unha das follas que temos dentro da nosa folla de cálculo. Vale? Ben, na pestaña Presentación temos a maioría dos botóns máis importantes para nós. Vou a elexir, perdonadme, vou a volver a elexir un tipo de gráfico plano para explicar mellor e vamos a cambiar filas e columnas. Vale. Decía que no formato na pestaña Presentación temos a maioría dos botóns que se utilizan a la hora de inserir ou modificar os datos de unha gráfica. Primeiro temos a área de gráficas que tenemos seleccionadas. En este caso, a área de trazado non é máis que este rectángulo interior que temos na gráfica, onde salen as series de datos. Temos a área da gráfica enteira, que sería o gráfico enteiro. Temos o eje horizontal e o eje vertical. Temos a lenda, temos o título e temos as series. Ben, para cada unha destas cousas, vamos a elexir, por exemplo, a lenda, eu podo entrar a aplicar o formato a ese obxeto da gráfica, aplicando aquí en aplicar formato a la selección. E me saería o cadro de diálogo con todas as opcións da lenda. Diferente a que cando eu premo aquí en leyenda, me salen cousas xa predeterminadas, como por exemplo movela á dereita. Se eu quixera ir ao formato da lenda desde este botón, tería que clicar no botón e ir a máis opcións de leyenda, que me leva ao mesmo sitio
que se eu aquí teño seleccionada a lenda e lle dou a aplicar formato da selección, exactamente o mesmo. Eso para calquera cousa para calquera obxeto da gráfica. Por exemplo, pico en unha serie de datos, fijaros que aquí me pon serie Xoán, se pico no azul me pon serie María e eu lle dou a aplicar e aquí tería o formato que eu lle podo dar a esta serie de... Podo poñerlle un recheo distinto, por exemplo, dunha cor, pois eu que sei, verde, e entón esa serie de datos en concreto se me poñería verde. Le podo dar un color ao borde, un estilo ao borde, unha sombra, por exemplo, que sei, pois unha sombra por la esquerda, cerrar. Isto despois é cuestión de gustos, e cada un pode ir variando as cousas ao seu gusto. Ben, que máis cousas temos? Pois aquí temos o título do gráfico. Si nos valen as opcións predeterminadas, por exemplo, superpuesto centrado, significa que o gráfico queda dentro, o título queda dentro da gráfica ou encima da gráfica, e se non, pois entón lle damos aquí a máis opciones de título e aquí poderíamos estar poñéndole un relleno, un color al borde, un estilo del borde. Si queremos modificar a fonte da gráfica, eso sí que temos que ir á pestaña inicio e entón, pois, poñer tamaño 28. Vale, o que é poñelo en negriña, en cursiva, cambiarlle o tipo de letra ou esas cousas sí que hai que ir á pestaña inicio. Se non, na pestaña presentación, aquí en aplicar formato, teríamos el relleno de esa forma, el color del borde, el estilo del borde, la sombra, vale? La alineación, por si quero eu telo vertical ou telo en horizontal, si quisiera poñerlle un ángulo, vale? Imaginadevos que quero poñer o gráfico inclinado, bueno, pois poño o gráfico inclinado. Xa volvo a decir, todo este tipo de cousas é un pouco os gustos. Ben, o resto dos botóns funcionan igual. Aquí temos os rótulos dos eixes, o eixe horizontal e o vertical, e sempre que queramos ir a máis opcións do eixe, teño que ir a máis opcións do título, vale? Que cousas tamén podo modificar? Por exemplo, se eu teño esta escala e aquí a teño de 2 en 2 e a quero modificar, pois a señalo, eje vertical valor e lle vou aplicar o formato. Ben, en algúns dos exercicios anteriores tiñades que modificar isto, que era la unidad mayor, que en vez de estar en automático, como en este caso que o puxo de 2 en 2, pinchades aquí en fixa e en vez de poñer de 2 en 2, pois podemos poñelo de 1 en 1. O que faría sería poñerme esta escala de 1 en 1. Que máis podo modificar? Pois a unidade mínima ou a unidade máxima. Aquí a unidade mínima empeza en 0 e a unidade máxima empeza en 13. Como observades, a nosa gráfica, a unidade mínima, pois empeza en 6. Se eu quixera ter unha gráfica un pouco máis pequena, pois diría que a unidade mínima empece fija en 3, por exemplo, ou en 4, sempre máis pequena, e que a unidade máxima, xa que remata en 12, pois podería poñerla incluso a 12, que xa me chegaría. Cerrar. E deste xeito tería a miña gráfica dende 4 ata 12. Vale? Ben, as etiquetas dos datos. As etiquetas dos datos, en esta gráfica en concreto, solo me permite poñer o valor. Vale? Tamén me podería poñer o nome da serie e o nome da categoría. Vale? Aquí xa poñería María Xoves 12. Ben, nas gráficas circulares aparece unha máis que é porcentaxe. Entón, cando eu nunha gráfica circular quero que me poñades a porcentaxe, tedes que quitar a pestaña valor e poñer a pestaña porcentaxe. De ese xeito, en vez de aparecer o valor da tabla, me vai aparecer a porcentaxe no quesito que eu quero, vale? E como en calquera das outras cousas, pois temos o tipo do número, se queremos a porcentaxe, vale? Temos recheo, color, a sombra, o formato 3D e a alineación. Aquí estamos igual, se queremos poñer un ángulo
pois as etiquetas aparecerían con un ángulo. Vale, vamos a poñer aquí en número, e vamos a poñer 0 decimais. Vale. As líneas de cuadrícula. As líneas de cuadrícula son as líneas, normalmente só aparecen as líneas principais. Pois ben, se eu pincho nas líneas de cuadrícula, por que non me permite a mí? Ahora. Vale. Entón, aquí en la línea sólida sí que lles podo poñer, incluso lles podo poñer en estilo de línea, podo poñer que sea unha línea, perdón, aquí no ancho, que sea máis ancha. Vale? E xa quedaría as líneas principais moito máis grandes e agora podería poñer as líneas secundarias. De maneira que as miñas líneas principais sobresalen máis na gráfica das líneas secundarias. E así podería aproximar, agora porque teño os valores e vai de un en un, pero nas gráficas donde o tramo sea de 100 en 100, podería coas líneas secundarias ir vendo ata onde chega unha das columnas. Ben, por último temos a pestaña Formato. Na pestaña Formato, eu o que si teño aquí son os diferentes rellenos de las formas, ou los contornos, ou los estilos. Vale, aquí tenía el área de trazado, pero se eu collo unha serie, a serie Xoán, e lle poño, pois me cambia o color da serie ou o contorno da forma. Vale, pois agora quero en verde, agora o contorno da forma, e incluso el efecto. Vale, o podo xirar. Bueno, isto é plano, que non é 3D. Isto sería para os efectos en 3D. E nada máis, en estes 3 botóns tedes todo o que se pode facer cunha gráfica. Bueno, espero haberos axudado para facer os exercicios. Hasta logo.